Eu empezaría por algo básico, non? Que pon a cata primeiro temos que saber como interveñen os sentidos na cata. Temos oído, vista, olfato, gusto e tacto, non? Vale, entón decimos, oído para catar, para que me vale? Para nada, non? Bueno, pois sí nos vale para moito. O oído danos un montón de informacións. Ejemplo 1. Si pechamos os ollos, non? E nos sirven un viño, está facendo un ruido. Si temos os ollos pechados, nos va a dar unha información. Estamos ante un viño seco, non? Que pode ser un viño tranquilo ou un espumoso, pero é un viño seco. Se fose un viño dulce, por a densidade que ten, non faría ruido ao caer. Por lo tanto, aunque teñamos os ollos pechados, nos esperamos, xa temos unha información, non? Home, pode ter o viño un problema de o que chamamos noso aceitado ou aislado, un exceso de proteína, que non faría ruido, pero, bueno, xa sería un defecto. Pero un viño normal, xa temos unha información. É dicir, que o oído intervén na cata, non? Danos unha información. Siguiente, a vista. Indudablemente, na vista, vamos a ver o color do viño, non? Normalmente temos que ter unha superficie blanca debaixo para ver... moitas gracias, Pablo. Unha superficie blanca debaixo para ver a transparencia. Entonces, estamos catando un blanco, non? Os blancos todos son amarillos, indudablemente. Entonces estamos cun un amarillo ouro fino ou dorado, quizás, non? Con moita intensidade de color. Logo temos que ver a limpidez e a transparencia. É dicir, está totalmente limpio, transparente e brillante. Entonces, este viño que ten moita intensidade de color, alguén podría decir, no, este viño ten moito color. No, o viño pode ter moito color, moita intensidade de color, ten un color máis alto ou tal. Que pasa? Que normalmente os viños xóvenes todos son un amarillo pajizo, pálido, non? Hai outros viños xa que por súa elaboración pois teñen máis intensidade de color. O importante é que o viño este limpio, transparente e brillante. E logo a intensidade de color vai nos dar unha información tamén que, bueno, pois pode ser un viño que teña un pouco máis de idade ou que teña unha forma de elaboración diferente. Neste caso, xúntanse as dúas cousas. Unha, é un viño cunha elaboración diferente, que, como dixen antes, o ovo ten, en este caso 2008, tiña unha elaboración cunha crianza dinámica que, por o seu montón de trasiegos e tal, vai collendo color, sobre todo porque eu utilizo moi poucas doses de sulfuroso. Entonces, o viño tende a coller un pouco máis de color. E logo, por o traballo de Elías. E aparte diso, porque ten 16 anos, indudablemente. Ten un pouco máis de color. Pero non é para nada penalizable. Hai que sacar esa idea de que un viño ten moito color, non, xa está malo. No. Está malo se estuvera oxidado. Se está oxidado, tende a colores pardos. Pardea, que se chama, xa son colores oscuros, pardos. Xa non estaría brillante, transparente. Esa é a diferencia. Siguiente fase, o olfato. Bueno, pois o olfato, se cheiramos a copa parada, que se chama, se mover a copa, vannos a dar os primeiros aromas primarios, aromas frutales, florales, os aromas de uva, digamos, non? Entonces, aquí temos esos aromas, primeiros aromas florales, vale. Se movemos a copa, o que facemos é que o viño se pegue ás paredes do vidro, non? Do cristal. Este cristal non é vidro, do cristal. Entón, ao pegarse, esas partículas que quedan pegadas teñen máis oxigenación, por lo tanto, desprenden máis aroma. Entonces, xa empezamos a cheirar
aromas secundarios da fermentación, aromas diferentes, digamos, non? E logo, como podes ver, teño diferentes copas, non? Esta copa, que na que deberíamos empezar, non? Que empecé pola segunda, porque me gusta máis. Esta copa é unha copa diseñada para Albariño e Riesling. As copas diseñanse por o volumen da copa, o cierre, e o máis importante, por a inclinación cando a levas a boca, é a que parte das papilas che dirige o chorro. Porque na boca temos sabor dulce, ácido, salado e amargo. Ahora hai outro novo, o umami, que inventaron os japoneses, que é o que chamamos nós o equilibrio ou a redondez, ou como se chama ahora, Fonchemo Santo, na ficha de cata, o último, bueno, digo logo. Vale. Ese sabor que dicen os tsunamis, que non os japoneses, que é un sabor, non é un sabor, non? É unha percepción. Sabores temos 4. Entonces, se nós estamos con un viño albariño, por exemplo, un viño fresco do ano, normalmente son viños con unha lixera acidez. Polo tanto, a copa non nos debe dirigir o viño os laterais da lengua, porque aí reforzase a acidez. Debe nos dirigir o viño o centro da lengua, non? Porque se os dirige aos lados, reforzase a acidez. Entonces, si catamos este viño, por exemplo, que é un viño bello, aunque mantén unha boa acidez, o ideal sería catalo nesta copa, que é unha copa Pinot, non? Para viños de Borgoña, Polifumé ou tintos de Borgoña. Ten moita máis superficie de aireación para que o viño se oxigene moito máis, concentra igual na boca, pero como é máis ancho, nos dirige máis os laterales da lengua para reforzar esa acidez, ese concepto de frescura. Porque, como comentábamos antes, cando falábamos de hostelería, a primeira impresión é a que prevalece. E ti, cando metes un viño na boca, a primeira impresión é a que che prevalece. Si tes un viño ácido e mételo na boca cunha copa que che dá a sensación ácida, vais dar unha sensación ácida máis fuerte e vais a dicir, este viño é demasiado ácido, non? Si tes un viño, como neste caso, moito máis glicérico, máis redondo, con outras percepcións aromáticas e gustativas, necesitas que che vaya ao lado da lengua para que che dé esa primeira intención de frescor e logo palades o resto das cousas. Eso é moi importante. As copas, a xente dice, no, pois mira, pois aquí temos unha copa para Riesling Albariño, unha copa para Tempranillo, Rioja, Ribera, unha copa para Cabernet, unha copa para Bordeaux, Syrah, Merlot, unha copa para Pinot, e hai así unha gama de unha copa para cada tipo de viño, diseñadas especialmente para poder catar mellor un viño, ¿no? E é moi importante. Pero a hora de decidir a copa, quen decide realmente a tipoloxía de copa e a tipoloxía do viño que teria que ir contido nela? É dicir, é unha cuestión de experiencia, de que se demostra que utilizando esas copas é como máis vas disfrutar, sí, ou son os expertos os que dixeron, no, para este vino hai que utilizar este, ou é a denominación de orixe, por exemplo, do Burdeos? Son os burdeos os que deciden que ten que ser esa copa? Neste caso estamos cunha marca, estas son todas Riedel, non? Riedel é unha empresa que investigou con todo tipo de bebidas, non só viños, alcoholes, todo tipo de bebidas, investigou para ver como mellor se expresaban os viños con catadores e tal, e con investigadores, polo formato,
a cantidad de oxígeno que necesita e a que parte da boca se dirigen o viño. E tú probas este mismo viño, botámoslo en diferentes copas e catámoslo e sabe diferente e cheira diferente en todas as copas, non? Xa non che digo se pos unha copa de vidro destas gordas ou tal, que xa, ou se o catas como se facía na Edad Media, non tas isto, aquí en metal xa non sabe nada, non? Pero bueno, están estudiadas para eso, están estudiadas por investigadores, catadores, sumilleres, que probando e tal, e esta empresa dedicouse a facer iso, un vino, unha copa para cada tipo de vino. Entonces vimos o oído e a vista, a fase visual. Logo, a fase gustativa. Na boca, como decíamos, temos dulce, ácido, salado e amargo. Vale. Entonces, aí vamos a percibir a acidez do viño, se ten algún tipo de amargor, se é un pouco máis abocado, un pouco máis dulce, menos dulce, nas papilas da boca. Pero na boca tamén temos o olfato e o tacto. O tacto non temos só nas mans, na boca tamén temos tacto, non? Entonces, na boca, o tacto vai nos dar se o viño ten máis corpo ou menos corpo, se é máis untuoso, máis glicérico, o volumen que ten, se che vai masticar, se che vai salivar, ¿no? Dependendo se é un tinto, máis tánico, menos tánico, todas as inversións nos vai a dar o sentido na boca, ¿no? Do tacto, ¿no? O sentido do tacto na boca. Sí. E logo, por retronasal, non? Como está comunicado ca nariz, volvemos a ter olfato e nos vai a volver a dar os mismos aromas de olfacción directa ou outro tipo de aromas máis evolucionados porque nos pasan máis pola pituitaria e temos outro tipo de percepcións, non? E todo eso, o que decíamos de umami, chámase armonía, non? Entonces, todo iso, ao final da percepción de un viño, pois miramos a armonía. É importante que un viño este armónico, que teña a acidez xusta, que teña o dulzor xusto, que teña o volumen e o peso na boca, a glicerina e todo, xusto, e que teña un toquito final de amargor que nos vai invitar a volver a beber, e todo que este moi equilibrado, moi balanceado. Cando un viño é armónico, está perfecto. Cando resulta que un viño destaca a punta de acidez, pero un viño demasiado fino, non hai peso de boca, non hai glicerina, non hai estrutura, quedase un viño débil, marcache acidez, nada. Se un viño é moi amargo, marcache amargor, tampouco che gusta. Se é dulce, o que marca o dulzor, vaiche empalagar, tampouco che gusta. Entonces, importante é que todo este equilibrado. E iso consíguese cunha boa elaboración, cun bo produto e tal. Entonces, cando catamos, indolente, cando vamos ao restaurante nos ponen unha copa, non nos dan a elegir. Se hai un sumiller bo e ten copa no restaurante, non? Que é outra historia, pois igual xa che pon a copa adecuada, non? Se tú na casa xa sabes un pouco máis, bueno, pois intenta buscar unha copa adecuada para cada tipo de viño que vas a catar, porque vas a disfrutar moito máis. Primeiro, a copa ten que ser de cristal cortado, o máis fino posible, non? E da forma que máis adapte á variedade de viño que vas a probar. Claro. Iso é o máis importante, non? Neste caso, a mí me gusta a Pinot, non? E entonces fago unha cata con esta copa. Bien, é un amarillo ouro fino ou dorado, se queredes, limpio, brillante, aromas de fruta madura, orejones, membrillos. Perdón. Orejones, o mellor en esta dache máis. Preferes aí.
Perdón por interrumpir, pero quería aprovechar No, bien, la descripción de Alfredo para yo... Membrillo, o mellor un pouco de pastelería, quizás, non? Unha intensidade aromática media alta, non? Para ser un viño tan bello, e pode que tamén aromas cítricos, de piel de naranxa, ou os orejones que dan cítricos, porque sigue estando fresco este viño, a pesar de ter 16 anos, e leva 14 anos embotellado. 14 anos. Está embotellado no 2010. Leva 14 anos na botella. Cunha particularidade que fixen outros dos experimentos, que as botellas levan 14 anos de pé. E o corcho que estaba por aí, Pablo, se o mo buscas, é unha cousa tamén moi importante nos viños, este leva un corcho flor largo natural, non? Que é importante como está o corcho, ves? Ten un pouquiño de viño hasta aquí, pero non pasou viño a pesar de estar de pé, non? Como dice, de pé, se non o tes mollado, secas entre de aire. No, se cando entra, cerra herméticamente, non hai tanta diferencia de humedade se o ter nun sitio ben conservado, claro. Que che iba a decir, que claro, moito depende claro, home, se posa a 40 grados e logo no inverno está a menos tal, non, pero se tens unha bodega temperada e con unha humedade máis ou menos, que hai oscilación de humedade, pero sí, non hai tanta como para que o corcho expanda e baixe e o corcho ten que quedar perfecto, claro, hai que gastarse unha pasta nun corcho. Este corcho ahora debe costar máis de €1. Sí. Claro, pero iso tamén é unha cousa. Pero o que falas dos aromas e todo, fai pouco tuve unha oportunidade de facer unha cata nun sitio de máis recomendado por Jorge, na que empezaban botando viño e despois eles deixaban que a xente intentase detectar aromas. E algo que gracias a Jorge, gracias a ti, gracias a toda esta xente que estou coñecendo, a verdade é que vas desarrollando, digamos, percepcións que igual non tiñas, pero por unha cuestión de atención, máis que de descoñecemento, é dicir, aprendes a prestarlle atención aos viños cando antes non, eu particularmente non lle tomaba. E recordo que esta persoa decía, a persoa que levaba a cata dos viños aqueles, decía, a ver a que sois capaces de sacarle prueba, e eu decía, tienda de gominolas. E por que era? Por culpa do regaliz, porque sei que tiña eso, pois posibilidade de un aroma a regaliz, e eu a verdade é que se ve que o mellor dentro dunha tenda de gominolas o regaliz é un dos produtos que máis potencia de olor pode producir, que eu saqueillo e despois colleu e dixo el, efectivamente, es que tiene ese regaliz, esos supoño que nun tinto, por exemplo, moi común o dos frutos rojos, que nun viño blanco non habería posibilidade, non? Claro, vamos a ver, temos unha serie de líneas aromáticas, non? Frutales, florales, frutos rojos, tal. Entonces, tú, claro, nun blanco non podes decir cheira mamoras, vas a estar equivocado. Pero se tira un blanco, dice, a min cheirame a mazán Gran Smith, vale? E outro tío dice, no, a min cheirame a pera limonera. E outro dice, pois a min cheirame a mazán reineta. Todos temos razón. Claro. Todos temos razón. A cada un lle recorda unha cousa, dale un recordo da súa niñez. A mí cheirame a plato. Bueno, logo temos que saber que na fermentación producense unha serie de reaccións químicas que se ti analizas isotato de isamilo, non? Iso ten esa reacción química e iso cheira a plátano. Entón, ti vino cheiras a plátano? Sí, porque ten ese tal. Si outra fórmula química, non sei que, esa fórmula química cheira non sei que. Todo telo no viño. Que pasa? Que hai que ter en cuenta que non tes só unha reacción química, aquí dentro tes 100 aromas diferentes que están conjugados, algún sobresale máis, outro menos, e tú detectas unha cousa, outro detecta outra. Mientras que estés dentro dunha gama aromática, dun perfil aromático, todo o mundo ten razón. Nas catas comentadas, pues podes decir, non sei que, e agora dicen eso, orejones, membrillos,
cítricos de naranja, non sei que, e ti dirás, joder, a mí isto non me chega nada, este é un cuentista de Lost. No, bueno, o mellor podense recordar tamén, pero o mellor non se recorda. Ti te podes ter a mesma razón que teño eu, non? Aquí pasa mucho o que comentabas ti antes de que un viño que conta historia. Ti ojo o hueles e non colles eso, pero agora, por eso estaba coa ansiedade de coller a copa. Alfredo empeza a escribir aromas e ti os colles. Claro. E ti os colles. A mellor ti estás, isto o típico, me recorda, e en canto dis, pum. Claro. Tal cual, sabes? Sí. Entón, non, porque a veces sí que hai certo no mundo do viño, certo, non sei como decirlo, glamour, filosofía, tal. Pero que di Alfredo, químicamente está aí. O albariño ten, vou un pouco cuñado porque non me sei a cifra justo, pero ten como 300 se me fue 300 opcións químicas de aromas. Pero as moléculas, joder, no sé, sí. Hai moléculas, está aí, claro. Non están inventando, está, claro. Si analizas químicamente está aí. Químicamente están aí. Claro. Mira, leí conte un artículo. No País Vasco hai un instituto de neurológico e estuveron facendo unhas pruebas con sumilleres e xente normal sobre a reacción do cerebro aos aromas e a cata, e resulta que se estimulan unha parte do cerebro con un escáner, sí, dabanlle por unha goma, metíanlo dentro do escáner para escanearlle o cerebro, e con unha goma dabanlle unha pequena cantidad de viño, non? E fixérono con xente especializada, catadores, sumilleres e xente de público normal, e descubriron que canto máis complejo era o viño, os sumilleres que controlaban eses viños, que o cerebro se lle emitía moitas máis órdenes, non? Que unha vez coa proba funcionabanlle moitas máis sensores, digamos, no cerebro, que unha xente normal que non comprendía o viño, que non lle funcionaban os sensores no cerebro. Por iso o entrenamiento é moi importante, non? Entón, tú empezas a catar, probas un viño, 2, 3, un día que vas a beber, que tomas na casa, que che gusta o mundillo e tal. Bueno, cando leves 30 anos catando 100 viños ao mes, ou 200 ou 300, non? O que dice Jorge da Viticultura, un curso por ano, 100 anos, non? Sí. Bueno, pois na cata é igual, porque ti ao principio vas a ter nas modas, catas, pero logo vas tendo máis reflejos e tens que ter moi entrenada o olfato, a boca e o cerebro para reaccionar e capturar esa imagen de xoven, ese aroma cando cocinaba túa nai, cando ibas a non sei donde, sabes? Pero eso en xente, como diste que ten entrenado o cerebro, claro, xa chega a outro status, a outro nivel. Sí. Pero unha persona a nivel básico, a min pásame que mellor estou en calquera sitio, de repente vas por unha calle ou vas por un lugar e de repente venche unha olor. No. E de repente activase algo no cerebro que nese momento levache a un recordo, directamente ao recordo, non tanto mellor a situación tal, sino un momento que tú vas pola calle, cheiras, hostia, están asando sardiñas, hostia, están asando churrasco, porque iso telo moi grabado. E ao mellor te llega un recordo de xuventude. Efectivamente, é o que vou eu. Imagino que unha persona que aprende a desarrollar esa capacidade ten que chegar a sitios que claro, que non chega aos demais. Os recordos témolos casi todos. Sí. O que pasa é que tens que buscalos no cerebro e identificalos. Claro. Cando a ti se xera un viño tens que identificalo con un recordo. Claro. Entonces, claro, ao principio ti non lle prestas atención. Vamos a ver, eu estudiei bastante de viños, cataba moito, sabíame todas as denominacións, hectáreas, hostia, de memoria e tal. No 2010 ou 11 deixei de dar clase e tal, e parece que en 2 anos que borrei todo, despois non me acordaba de nada, vale. Ahora fai 3 meses volví ao mundo do viño
e xa me acordo outra vez a hostia de cousas, porque estou volvendo a ejercitar ese base de datos que teña aí parada no disco duro, pero que non a utilizaba, Sí, pero que non perdeches. pero que non a perdeu, que a teño aí. Exactamente. Pero teño que volver a ejercitala para volver a que arranque. Tens que volver a enchufar o cable, ¿no? Enchufar o cable para que volver a arranque, porque claro, ahora a veces me preguntan e digo, ostras, sí, acórdome tal e de tal bodega no lo, como era, e ao cabo de 5 minutos, oye, mira, chamábase fulanito de tal, facía isto, aquilo, outro, tal, porque claro, teño que estar aí rebobinando hasta que me salga. Unha vez que colla un pouco de velocidade, xa me acordarei de todo, supoño, xa. non? E no viño pasa igual, tes eses registros de cando eras pequeno na casa tal, que un viño, me huele a cuadra. Como che huele a cuadra? Pois sí, porque unha vez entrei na corte dos porcos e isto cheira parecido, ou unha vez fun cun cabalo e cheiraba así, non? Ou que sei, e pode ser esos cheiros, ou non sei, cantando un aceite, hierba recién cortada, que é algo que che dá, hostia, pois mira, pois cando cortábamos erva ou césped, tal, estaba mollado, cheiraba así, e isto cheira así parecido. Tomatera, algo que dá moitos, algúns viños dulces dan tomatera, pois ao mellor te tocas unha planta de tomate, arrimas as mans e cheirache. Pois hai viños dulces tintos de jumilla, sobre todo, que dan ese cheiro de tomatera. Claro. E algo que identificas moi facilmente. Claro, unha persona que naceu nunha ciudad, nunca lle tocou un tomate, nin nunca estuvo no campo, é moito máis difícil porque non ten eses registros. Pero a persona que viu no campo, que tal, ten un montón de registros guardados no cerebro que logo cheiranche. A memoria olfativa é a máis potente. Claro. Que pasa? Que non a adestramos, non a usamos, non a temos ben áxil, pero Variamos con outros sentidos. A vista, exactamente. o oído. Non traballamos con outro, non traballamos co olfato. No. Por eso sempre se di que os cans sí que teñen moi desenrolado o olfato, porque Claro, traballan con el outro traballan- xeito, a outro nivel. Pero o que falabas antes en canto a movela o viño, sí que hai unha percepción por parte da xente cando empeza a falar, ou se quere dar de entendido, de que da lágrima do viño, que penso que é o mesmo que estabas ti antes indicando Que con glicerina, respecto sí. tal. Eso é síntoma, unha lágrima de que un viño é bo, ou hai viños que sí e hai viños que non? No, vamos a ver. A lágrima é que se reteña, digo, no cristal. Non, claro. Entendo eu eso, dá un dato. Canto a máis glicina teña, máis agarra. E máis lágrima. cuanto máis alcohol, tamén. Tamén se pode decir que sí, que pero non, te está dando un dato de que ten máis glicerina. Se ten máis glicerina, ten máis alcohol. Hubo unha época que se daba por, bueno, que con máis alcohol que mellor, pero non un tema tanto de calidade, sino un tema químico, un tema de que ten máis glicerina. Vamos a ver. Tú se movas así a copa, se queda todo o viño pegado, empeza a lagrimear, a caer como uns xurretóns, non? Se te quedas parado e fijaste, eses xurretóns volven a subir, por capilaridade volven a baixar. Suben e baixan, non? Iso dache unha indicación que o viño ten bastante proteína, bastante glicerina e alcohol, porque polo alcohol volven a subir e a baixar. Entonces, é un viño que de entrada pode darche información que na boca vai a ser agradable e tal, pero logo non ten por que ser así, tampouco ten por que ser bo. Xa. Solamente ten máis glicerina. Debería ser máis envolvente na boca e tal, pero resulta que se ten unha acidez desfasada, a hostia, non che vai a dar tampouco, sabes? Xa. Se está armónico, pois xa che dá unha información. É unha información que tes. Pero a información no viño, para ser bo ou regular, ou que vos son todos, os viños son todos vos. Pero uns gustanche máis, outro menos. E tes que ser a sensación final, a armonía, non? Que un viño sea armónico e que te invite a beber. Se un viño, por exemplo, problema de os blancos, non? Blancos de Rías Baixas, algún de Ribeiro, de Rueda, tal, algún Saviñón, non. Cando teñen demasiada potencia aromática, demasiado aroma, non? Resulta que tú bebes e tal, por retronasal aroma, hostia, que bo está. E a segunda copa non eres capaz de seguir bebendo,
porque son cansinos, ten demasiado aroma, non está equilibrado o aroma e o sabor. O importante é que teñas, é preferible para min ter un nivel aromático medio ou medio baixo e un nivel gustativo medio alto ou alto, porque realmente na boca tes todo tal, vas a ter ronasal, vas a ter os aromas aí presentes, pero iso vai se permitir beber. É un toque de amargor pequeniño, final, se invita ao seguinte trago. É unha das cousas que funciona, que ten unha mesa de 2 ou de 3, pos unha botella de viño para comer, ou para tomar unha tapita ou tal, e se acaba a botella de vino tens que pedir outro, é que está bo. E se a botella sigue ali, o viño pode ser moi bo, pero non che gustou, porque non o bebeches. Eso está claro. Se o bebes rápido, porque te invita a beber, e bebes e bebes. Se o viño é moi potente, moi explosivo, moito aroma, que fai? Satúrate, e xa non tragas, porque xa estás saturado. E non te podes saturar. Jorge, non sei que tens que aportar ao tema das catas. O que me chamou a atención que quedou aí un vaso, unha copa. E quedan o cousa máis que Este é un vaso de cata que se chama Impitollable. Un grupo de catadores cataláns que formou unha asociación que estuveron agora fai pouco de aniversario, que se llaman os Impitollables, eran sumilleres vos, estaba Pitu Roca, Josep Roca, Agustí Pérez, que foi sumiller do vino, un montón de vos. E diseñaron este vaso por a facilidade de collelo, probar, cheirar e tal. Ten todas as percepcións máis ou menos de volumen, cierre e tal, optativo a copa Aznor, que penaliza moito. A copa Aznor, sabes, é un catavinos así finiño, que se catan todos os consejos, pero leva moi pouco volumen, moi cerrado, e normalmente penaliza. Sí, bueno, esta copa. Esta copa, pero transparente, non? Penaliza todos os defectos, reforzaos moito. Entonces penaliza demasiado. Necesítase, e o viño ao mellor non se expresa ben. Tú necesitas que o viño teña suficiente cantidad de oxígeno para expresarse. A mí non me gusta catar nada. A mí neste tampouco. Eu nunca, normalmente nunca cato aquí. Este é da nariz de ouro porque aquí puñanche unha bebida, non? Xa servida na mesa, e tú non podías tirala en nada, só cheirar, non probar e decir que viño era, de que zona, cantos anos tiña, de tal. Entonces, unha dúbida que me saltou antes de que Jorge xa lle dé finiquito ao tema da cata, cando, por exemplo, se fai bueno, sempre se di que os viños brancos teñen que ser frescos, non? Ou deberían ter unha frescura ou non, temperatura de servicio. Sí, exactamente. Nas catas non se recurre a eso. Quero dicir, o viño non hai que servilo en fresco. Se o viño nunha cata profesional de tal, hai que probalo e facer a cata coa temperatura idónea de consumo xeral. Sí, con temperatura idónea de servicio. Porque a xente lle gusta o viño moi frío. A maior parte da xente lle gusta o viño moi frío. Os blancos e os tintos? Os blancos, tamén. Os tintos menos, pero os blancos, ahora os tintos tamén se están tomando bastante frescos. Gracias a Dios, porque antes tomabanse demasiada temperatura. Pero os blancos a xente lle gusta moi frío. E tú metes unha cousa fría na lengua, dormes as papilas, tragas, non saboreas nada, non sabes. Eso bo, que non ten o mesmo sabor que ese. Este viño seguramente con cantos, 5, 6 grados menos sabería de outro xeito. Sabería bastante peor. E con máis non sabería metade. Claro, vamos a ver. Este viño, este blanco, debe servir 14, 15 grados de temperatura. Normalmente os blancos servense 10, 12. A temperatura ideal, todo o mundo toma a 8, que ou a menos, porque se piden a veces unha cubitera con hielo. Eu digo, bueno, vale, pode echar cubitera con hielo. Ou todo o mundo saca o viño. Nos temos os viños en cámaras a 10 grados, 8 grados, e depois logo un capuchón congelado para enfrialo máis. Eso é algo que eu dicía, máis me refería máis en negativo.
Eso é algo que ahora en todos os restaurantes te ponen o capuchón. E yo, no, que y te quedan como... No, o sea, eso, xa ven da cámara, que me lo estás aí congelando. Pero, por ¿no? exemplo, Alfredo, que diste que a mellor o viño non necesitaba o capuchón e pídencho. Sí. A túa función como sumiller nun restaurante debería ser decirlle é un erro ou simplemente faz o que che di o cliente? O cliente sempre ten razón. No, vamos a ver. Primeiro, o cliente sempre ten razón. Porque o cliente, se lle gusta frío, ti non lle vas a dicir que o ten que tomar quente, ou, bueno, outra temperatura, porque a él non lle gusta esa temperatura. Entón, o cliente lle gusta así. Outra cosa que o cliente che diga, hombre, ¿usted qué le parece? Entonces, no, creo que esta temperatura debe tomarlo así por isto e por isto. Por ejemplo, este viño, si ti en vez de servirlo a 14 o sirves a 10, pois, como ten unha sensación que non falamos na boca tánica, ten unha sensación tánica por a forma de elaborar, que para non utilizar sulfuroso utilicei piruta de roble, bueno, polvo de roble, e aportei taninos que son antioxidantes. Entonces ten, e aparte o pequeno pase por barrica, ten unha pequena sensación tánica. Se eu sirvo máis frío, vaime reforzar moito a percepción tánica e vaime parecer un viño duro, non? Porque ao enfriar reforzas esa percepción. Entonces, o importante é tómalo a temperatura ideal, non? Os tintos, un tinto xoven, 16 grados e tal, un tinto de crianza, 18. Antes decíase temperatura chambré, a temperatura de habitación, vale? Porque a xente tomaba en casas antiguas, en palacios, muros de pedra, non había calefacción e o viño sempre estaba fresco. Pero ahora, a temperatura ambiente nun piso a 25 grados, pois o viño é un caldo, non é viño. Entón hai que tomalo máis fresco, individualmente. Entón, algo estamos sin cabes. Os tintos, no restaurante témolos a 16, 17 grados, a bodega está climatizada, está a 6 puntos, lévalo pa mesa, no restaurante, no salón fai un pouco máis de temperatura, enseguida sube un grado, e se a xente dice, no, quero máis fresco, bueno, pois un capuchón para mantelo a 12, 14 porque lle gusta máis fresco. Ben, claro, se o sacas a 20 e tantos, a sensación alcohólica é moi fuerte, reforza esa sensación alcohólica e aparte non eres capaz de beber. Se tes un viño fresco, vamos, a unha temperatura adecuada, vas a beber máis, vais a sentar mellor. Se non o alcohol evapora antes, co calor, naturalmente non é igual. É dicir, cada temperatura de servicio é que tomar viño. De feito, a mí personalmente me gusta, non, o sea, que te poñan a temperatura que é. Claro, se me te vas a comer se te va a calentar un pouco, pero tamén o viño vai evolucionando, claro, vai sabendo, perdes un poquinho de frescura, pero vais a salir un poquinho máis a nariz, claro. Se estás en mitad da comida xa non te importa que este tan fresco. Entón, é un camiño natural. É unha cosa que nos queda pendentes, que porque claro, imos cambiando de lado, era que acabase a cata e que describese o viño en boca, que está espectacular. Non ve nada. Quedouse sen... Escríbete. No, ti. O único que diré de cata é claro, o tema de traballar os sentidos, claro, a vista o que máis tal. Claro, tipos este viño viño oxidado, viño tal. Eu o vexo principalmente, vou pensar, bueno, pois vai cheirar a compota, a manzana caramelizada, e non é para nada isto, en boca está moi vivo, entón hai que usar todos os sentidos, iso é importante, pero bueno, a boca porque está moi vivo. Boca, a entrada é untuosa, moi redonda, envolvese todas as papilas, toda a boca, faiche masticar, segregar saliva. Cando tragas, tens esa pequena sensación de sequedad, esa sensación tánica, un pequeno amargor, casi nada, pero acaba como moi fresco. Logo notas acidez, que queda limpio, fresco, e tragas, tes a boca limpia e fresca, perfectamente. Por iso eu, cando fago catas con algunha xente,
yo intento que o proben despois de un tinto potente. Claro, porque os tintos potentes suelense deixar a boca máis áspera, máis pastosa e tal. Logo probas este viño que che limpia a boca e quédache todo o sabor do viño. Dice, hostia, e como pode con un tinto así, ¿no? Claro. Porque este viño pode tomar perfectamente con un pescado potente, a plancha, un rodaballo que ten sabor potente, un bogavante a plancha que ten sabor potente, e con carnes, perfectamente, con a carne aguanta perfectamente porque ten volumen, ten corpo, alcohol 13 medio, no, 13. Este ano tira 13 de alcohol e moita estrutura. Un vino con moito poderío. Pero hai que derribar un pouco ese mito, sobre todo nas variedades, non? En máis viños, quero decir, isto non é sota caballo e rei de viños, pescados, mariscos, viños brancos e viños tintos con carnes. Non, eso se pode derribar, non? Eso está máis que asumir. Xusto. Home, eu particularmente son máis de tintos, gustan máis os tintos que os blancos normalmente, bueno, excepto algúns blancos, non? Pero os blancos xóvenes, frescos e afrutados non me din moito, e sobre todo para comer, non son máis de tintos. E entonces a veces tomo tinto con marisco, e a xente dice, hostia, tú tomas tinto con marisco? Pois sí, porque me gusta o marisco e o viño. Pero é unha cousa que se perpetúa, é dicir, cando ti vas a unha boda ou vas a un convite, unha comunión, eu que sei, estas cosas que se suelen celebrar en restaurantes. O viño blanco vai cos primeiros, que suelen ser mariscos e pescados, e despois a segundo, bueno, certo que podes escoller, non? Quero dicir, pero o tinto sale despois, non suele salir de inicio. Eu penso que tamén, bueno, eso que hai que romper barreras, e logo tamén como se elabora hoxe en día e todo, que mellorou, esa complexidade é moito máis grande, entón é máis fácil tamén facer estas combinacións. Claro, que tú, son vinos máis finos. Tú podes comer con un blanco estruturado toda a comida, ou cun tinto máis xoven, máis fresco toda a comida. Podes comer con espumoso, cun champán, buscas un champán, un blanc de noir, ou de pinot noir, Meunier, tal, un viño potente, que ao final é un viño espumoso, pero un viño, e comes toda a comida de puta madre. E logo algo que podríamos levar, e se queres traballámolo, porque eu fixeno en 2 ocasións e sería algo interesante. Os franceses fai moitos anos sacaron unha tabla de expresións de cata, non? Alma, cuerpo, corazón e vida, non? Entonces, viños de alma, viños de cuerpo, viños de corazón, viños de vida, e todos son 4 vértices que se van acercando según como sea o viño, e cada tipo de viño, estamos falando que fixemos de champán, cada tipo de champán, non? Acércase hacia o centro onde confluyen todos, e cada tipo de champán para un momento da vida. Hola. ¿No? Entonces, eu fixe un curso de champán fai moitos anos con diso, e logo ese traballo fixémoslo para Cava. Pero logo tuvemos unha semana en Cataluña, na denominación Cava e tal, facendo todo ese traballo cos cavas para ver como tal. Deuselle, e ao final creo que non o chegaron a publicitar tal, porque era, bueno, máis ou menos unha copia de champán, non? Pero sería algo moi interesante facelo con blancos, non coñecía. Non conocías iso? Pois eu debo telo pola casa, e se non buscámolo, e claro, hai que catar moitos viños para situalos en cada fase da vida, en cada momento. É dicir, se tú vas a unha comida de negocios, pois necesitas un viño de corpo. Se vas a unha cita con unha moza, necesitas un viño de alma. Se vas a celebrar algo coa tua muller, un aniversario, necesitas un viño de corazón, sabes? Que bueno. Entonces, é algo moi bonito, algo que a mí me encantara cando fixen
fai un montón de anos, claro, non me acordo de todas as historias, cando fixen me encantara, pero algo que se podría facer na cata, igual que hai o triángulo dos aromas e tal, pois ou a roda de aromas e tal, facer esa roda, esa digamos a percepción para momentos da vida, porque hai un viño para cada momento da vida. É dicir, tú vas a celebrar algo e necesitas tomar ese viño. Cando conoces viños, necesitas tomar ese viño para celebrar algo importante ou tal. Vas a unha reunión de negocios, un negocio importante, necesitas un viño importante. Unha comida de traballo, necesitas un viño para unha comida de traballo. É unha tontería tomar un viño de un negocio importante cando estás nunha comida de traballo ou cando estás traballando e queres tomar un menú de obrero, porque non o vas a disfrutar. Entonces tú tens que disfrutar o viño no momento exacto, telo que tomar nunha copa exacta, tens que estar nun lugar definido, privilegiado, non? Se te vas a celebrar algo coa tua muller ou un hotel de la hostia, un restaurante con as vistas de la hostia, necesitas un viño exclusivo tal para que se quede grabado na memoria, porque senón non se queda grabado para nada, non? Eu non sei se vos contara xa unha vez que fun a comer a Michel Bras a Lobrac, a Francia, un viaxe a avión e tal para unha comida, un menú de gustación de la hostia, viños e tal, e sigo tendo, fai un montón de anos, unha porrada de anos, sigo tendo na memoria unha cebola asada con trufa, de todo un menú excepcional. O que me quedou grabado e me quedou grabado para toda a puta vida, porque nunca había comido así, algo así, foi iso, non? Sí, algo que... É dicir, son cousas que se quedan grabadas. Entonces, no mundo do viño e da comida é moi importante o momento, sabes? O momento, carpe diem, sí, carpe diem, disfruta o momento. Claro. Bueno, entonces, é moi importante disfrutar o momento, é moi importante o momento, é moi importante todo o entorno e toda a parafernalia que poñas para que iso sea algo espectacular, divino, que te leve a outra dimensión. Crear o recordo dos aromas, dos sabores, da vivencia, de todo. Claro, da vivencia e tal, e que te leve a outra dimensión e que se quede grabado para toda a tua vida. Pois mira, te acordás sempre, tal día estuvemos en tal sitio, te acordas, comemos isto, bebemos isto, foi unha noite maravillosa, hostia, tal. Bueno, iso que ouche, por que? Porque estabas nun sitio especial, cun montaje especial e con uns produtos especiales. E senón, pasache desapercibido. Entonces tú, para vender un viño e para que o viño se acepte e tal, tes que buscar ese momento especial para dalo a catar. Tú non podes chegar, Jorge, por exemplo, vai a vender un viño, chega a un bar, o paisano ali traballando, servindo aí a toda hostia, oye, proba o viño, sí, hostia, está moi bo, está logo que sigo traballando. Non se vai acordar de nada, non? Te lo que coller no momento que este tranquilo, non? Sentalo, explicarlo, que o probe e tal, que este receptivo, e logo, pum, podo vender. E para darlle a alguén a gustar, tal, eu xa che digo, nun mes só lle poden dar a probar o viño a unha persona. E hai xente que bebe viños caros, se supón que saben. Pero eu todavía non o teño moi claro. Entonces, canto saben. Entonces, non me arriesgo, non? A que logo che den o viño e tal, e logo de no. Me pasou meus xoves, fui un restaurante bo e está o xefe de cociña que, bueno, o xefe técnico, non, do restaurante, o sommelier e a jefa de sala, non? Mira que foi un momento que tal, pero o jefe de cociña tiña moitísimo traballo, que lle apareceu non sei que do café, que lle apareceu non sei que tal, e pasou eso, fue unha liga especial non sei que tal, ele estivo ali catando, pero marchaba, volvía, non sei que, e si, le gustaban os viños, pero non lleva que a xefa de sala e a sommelier as enamorei, co tema das pedrosas, non sei que, a él non tivo, porque, bueno, tiña máis traballo e se le acumulou el día. Non estaba receptivo, claro. Pero non estaba receptivo. Eu se estaba vendo que se estaba perdendo a jugada. Claro, pero aparte, se depois o que compra él
pois perdeches Claro, unha oportunidade de venta, tes que volver outro día, e xa non lle gustou, Porque xa tes a primeira vista. xa tes a primeira pero- impresión jodida. Traballar con sentidos, que a música está moi desenrolado, o tema de dependendo, pois, o tema das tendas, por unha música, outra. O que facía para usar, eu no restaurante usaba moito o tema da música, como que era un día activo de movimento, poñía tal, como facía para que marchase a xente? Vou cambiando a música. Aí eu acababa cos sequetos. Chega un momento, estás con unha 6 meses cos sequetos e te vas, porque ou te deprimes, estás pondo boa música, pero o corpo se te pide moverte. Entonces eu botaba ca música, é o mesmo. Bueno, É o mesmo. Que nos van a matar. sí. No, chegamos ao final, dixemos as dúas e as dúas son. Claro, que ya está tu hijo y está tu nieta también. Ah, vale. Venga. Dile a Aarón que Es venga está aquí. preguntando por el abuelo. Dile a Aarón que venga aquí. Bueno, Claro, joder, que venga Dile a Aarón que aquí, venga aquí, hombre. Ya le digo. Que traiga a la niña. ¿Sí? Sí, que venga hasta aquí. chegamos ao final. Jorge, tes algo que decir? Nada, Espera que venga Aarón ahora, saluda. Sí, a ver. que nos estamos enganchando a esto, que va a ser el punto cumbre, e co que nos está gustando, creo que isto vai seguir, non? Pinta mal. Mal no aspecto positivo. Claro, pensar que con esto chegamos a un sitio como este, como unha persona Claro. como Alfredo, que é unha gozada facer isto. Alfredo, antes de empezar a gravar empezamos a falar de que o mellor había algunha persona que coñeces ti que o mellor podemos recurrir a ela para falar de certos aspectos desta historieta. Sí, podemos, home, seguir dentro deste mundo do viño, conozco bastante xente, pero tes que ver a que, digamos, a donde queres dirigir a Sí, charla non te preocupes. para buscar a persona ideal para que che fale de este aspecto do outro, de viticultura e tal. En este aspecto que pretendo é que cando se localice, gracias a túa intermediación, como estamos facendo hoxe, porque Jorge xa é alguén fixo, que ti tamén estés presente. Vale, se non te importa, No, sí, participes sí, con claro. nos de formativa, que ao final o mellor en vez de ser unha conversa, pois é unha Se conte tertulia. unha charla. Claro. Eu non sei se estás satisfeito con este traballo que fixemos durante estas horas que dedicamos, que foron bastantes. Sí, eu xa te digo, os dous podcast que escoitei sorprenderonme gratamente, é dicir que eu falo demasiado, unha vez por Pero os está ben, lados, está ben. porque falo moito, non? Imagínate ti facer algo como isto con unha persona que non teña ganas de falar. Sí. Pouco futuro teño. Pero bueno, só teño que dicirche que non teño máis que darte agradecementos por esta colaboración, pola túa amabilidade, por como nos tratas e sobre todo por tamén unha das cousas, toda a túa traxectoria hostaleiro, sumiller, en fin, a túa experiencia, sobre todo o teu espírito, porque a verdade é que estás nesa media jubilación, pero a verdade é que persoas como a ti é certo que merecen descansar, pero tamén merecen que participes de formativa, sobre todo para ensinar e mostrarlle ao mundo a túa experiencia. Eu son unha persona activa e sempre digo, teño 67 anos e levo 68 na hostelería. Eu o único que digo é que esta cata tan chula que nos fixeches co teu trisquelobo vaime deixar uns recursos e unha forma de quedar ben coa xente cando fale de viños, que xa verás ti como os deixo planchados, No. porque son coñecementos que a gran maioría da xente non ten. Entón, Xa, o último punto. O máis importante a hora de catar é ser humilde, respeto total por o viño, e ser unha persona humilde e ti expresar o teu parecer, non? Que a min gústame moito, gústame pouco, non me gusta, non? Pero jamás descalificar o viño, xa. non? Porque estás xogando co traballo de personas que lle levan dedicando a mellor toda a vida. E porque a ti non che guste, a mellor a mí gustame ter a casa pintada de amarelo e a ti, ou de rosa, a ti non che gusta. Entonces, pero por iso non ten que dicir que a miña casa sea peor que a túa, non. Pero a mí gustame que sea rosa. Entonces, no mundo do viño pasa igual. Hai moita xente que se vai extremista, isto é unha porquería, isto non hai Dios que o beba. No, macho. Xa. Eu antes, por exemplo, viví en un viño dun amigo a que le teño moito cariño. Para min ten unha acidez
disparatada, casi zumo de limón. El faino así, lle gusta, pues respeto, a mí non me gusta. Eu podo, cando este con él en petit comité, le digo, mira, creo que deberías corregir un pouco, tal. No, porque dirame así para que viva, tal, sí, pero que habrá que tomarlo dentro de 20 anos. ¿Sabes? Claro. Pero, bueno, pero o viño non está malo. Xa. É dicir, o viño é bo. É bo. A él lle gusta así, pues faino él, le gusta a él. Entonces, Como podedes observar, estamos despedíndonos e levamos 10 Empezamos de novo. minutos de despedida, pero é así, e con xente como Alfredo, de verdad, 1.000.000 de gracias. nada, gracias a vos. E a seguir, xa volveremos a facer outros podcasts de outra historia.